Asumo a tarefa da Secretaría Xeral de Galiza Nova con moita ilusión e moitas ganas de traballar por este país, de traballar pola mocidade e de reivindicar os nosos dereitos e os nosos intereses fronte a esa dereita que cada vez nos sume máis na miseria, nos quere expulsar da universidade pública, nos quere someter ao paro e á emigración. E fronte a iso, pois, Galiza Nova vamos traballar arreo para movilizar a mocidade galega, para movilizar esta sociedade e reclamar na rúa unha voz moi alta e unha voz moi propia o dereito a traballar, o dereito a estudar, o dereito a vivir con dignidade na Galiza. No contexto actual de crise e cos problemas que estamos a padecer, fica claro que a mocidade non pasa, que a mocidade non lle dá igual o que este a acontecer. A mocidade somos un segmento de idade moi crítico e rebelde. E neste sentido, a mocidade está a tomar consciencia do que realmente está a pasar. Pero hai un problema. A dereita quere que esta indignación que estamos a ter a mocidade e que nos estamos a revelar, quere que esta indignación se convirta en resignación. Galiza Nova, temos claro que iso non pode pasar. Que este país necesita de vida, necesita de que a mocidade sexa crítica e moi combativa. Por iso vamos a transformar a resignación que o PP quere que teña a mocidade en rebelión, en ser totalmente activos dentro da sociedade, que ali onde a mocidade teña problemas, ali onde se vexe afectados, pois nos institutos, nos centros de traballo, Galiza Nova teña unha resposta: incrementar a nosa presenza no eido xuvenil e fortalecer a referencia que Galiza Nova xa é dentro da mocidade galega. Dentro do debate interno que o BNG está a afrontar para sair máis fortalecido, a mocidade estamos chamados a ser protagonistas. Imos a analizar, imos a debater, imos a chegar moitas propostas. E desde Galiza Nova temos claro que imos traballar día a día para fortalecer o bloque, porque é a alternativa que a mocidade galega precisa e que Galiza precisa.